Chega a hora da verdade para o CB Chantada. O sábado ás 6:30 da tarde reciben ao Culleredo no pabillón municipal no que será o arranque dunha liga que hai algo máis dun mes nadie vía clara para este equipo despois do erro da Federación Galega que o tería deixado fora da competición de non ser polo recurso e a perseverancia do clube e do pobo. Nestes intres estarán a xogar un partido contra o filial do Obradoiro, un encontro máis para a preparación dun equipo con moitas caras novas e internacionais. Un adestramento conxunto co filial do Obradoiro de Santiago de Liga ACB. E, está dentro dos partidos programados dentro da pretempada con vistas a preparar o partido contra Culleredo do sábado. Ben, nos últimos días fomos vendo a incorporación de varios xogadores, está formado o equipo, como foi todo este proceso e cal é a situación que temos ahora mismo? Ahora nestes momentos contamos con todo o mundo, inda que Kofi ten problemas nun xeonllo, e despois tamén Marcos García tamén ten problemas tamén físicos, pero o resto do plantel contamos con todo o mundo. Hai xente como Pelayo Larraona que chegou a semana pasada e tan só leva 2 adestramentos con nós. Estamos nese proceso de pretempada un pouco atípico, no cual levamos, hai xente que leva casi un mes traballando e outra que se incorporou fai unha semana. En todo eso, hai as típicas lesións, contusións de adestramentos, pero contamos que o sábado cheguemos da mellor forma a máis óptima posible. Pensastes nalgún momento, despois de todas as difíciles circunstancias que se viviron, chegar a ter un equipo destas características a estas alturas? Eu sempre fui un optimista nese sentido, sempre tuve en claro que íbamos a cadar un equipo competitivo. Non sabía a que nivel de competitivo, nin agora sei a que nivel de competitivo pode chegar a ser, porque hai moita novidade, isto condicionanos moito, e non sabemos como vai ser o nivel da competición. Pero o feito de estar xogando este partido o próximo sábado xa é algo que en algún momento da pretempada, durante o verán, chegamos a dudar, chegamos a poñer en dúbida, e a verdade é que xa é unha alegría para nós, unha ledicia poder disputar este partido e seguir un ano máis na competición. Despois, ao mellor pasamos un pequeno proceso de adaptación, sobre todo mentre non nos coñecemos todos, e ademais, esperemos que sexa o máis rápido posible. Xogadores de gran calidade que chegaron para completar os campións de Liga, pero é preciso traballar para facer conxunto. Eu, ao largo de todos estes anos, tuve equipos de moita calidade, equipos nos que a mellor había xente da talla de Esteban Gómez, Lolo Castro, Willy Lapson, que coincidiron nun mismo equipo, Alberto Gómez, que coincidiron nun mismo equipo, pero non se acadaron os resultados que se esperaban. Sin embargo, o ano pasado, un equipo que salía un equipo que salía a manter a categoría, pouco a pouco foi refrendándose nas primeiras posicións e que fomos campións de Liga. O que digo, a calidade individual non garantiza o éxito colectivo. En ese senso, temos que seguir traballando e traballar máis que nada sensacións, máis que resultados nestes momentos iniciais. Teño xente que considero intelixente, que emocionalmente tamén digamos que son os auténticos cracks. Co bagaxe do ano pasado, moitos deles penso que poden facer unha gran tempada. Queren verse ante o sábado arroupando a pista e reiniciando a ilusión da pasada tempada. Estamos mobilizando a xente para dar amosar un pouquiño a nosa forza ante as distintas federacións, tanto a galega como a española. Queremos tratar de encher o pabellón o máximo posible para amosar como unha especie de demostración de forza da nosa afición. Estamos facendo un chamamento a toda a xente para que veña tamén vestida de roxa, de color vermello, e que o pabellón se encha este sábado para ademais de apoiar o equipo, digamos, tamén desde o club agradecer a toda a xente ese apoio que tuvemos a través de redes sociais, pola rúa, en todas as pandereteiras. A verdade é que foi tremendo, e tamén queremos amosar en ese sentido o noso agradecemento.